Repasando a formación que recibín ao longo de toda a miña vida, unha vida xa longa, vexo que ocupa un lugar moi destacado, moi importante, a formación humanística, a formación clásica. Estuveron presentes o latín, o grego, outros idiomas, tamén a filosofía, a historia, a teoloxía e tantas outras ramas que constituyen o saber. Sin esta formación considero que me vería moi limitado. En primeiro lugar, porque esta formación é básica para acadar os obxectivos que se buscan nesta forma de vida. A solidaridade, o depender ou ter unha relación coa trascendencia ven sempre a través destas disciplinas que cultivan o raciocinio, que cultivan a observación, que cultivan a contemplación. En todo plan de estudios deben estar presentes estas disciplinas. Privarlle a unha persoa de toda esta riqueza, eu diría, que é o patrimonio máis numeroso, máis grande, máis importante que ten a humanidade, pois sería de alguma maneira traicionar ou deixar a persoa sin algo que lle pertenece.